Saúdos, benvidos. Hoxe acompáñanos Elvira Lama, alcaldesa de Xinzo, e con ela imos a falar da actualidade do seu concello. Benvida, Elvira. Moi bo día. O concello de Xinzo é peculiar. Nestes últimos 4 anos foi capaz de aglutinar un grupo de goberno no que se xuntaban 4 partidos diferentes. En Ourense non fomos capaces de sacar adiante unha moción de censura porque non foron capaces de porse de acordo os diferentes partidos, pero en Xinzo durante 4 anos se gobernou en coalición. Elvira Lama, socialista, encabeza esa coalición, pero tamén é a única muller da corporación. Como foron estes 4 anos, Elvira? Son a única muller do grupo de goberno. Na corporación hai máis, lóxicamente. Concelleira, sí. Pero sí que é verdade que, bueno, o primeiro que fixemos foi aparcar as siglas políticas de todos os membros dese equipo de goberno de 4 partidos, porque nos unía un nexo común. É dicir, a vontade do pobo era que querían un goberno progresista, e aparcando esas siglas fomos capaces de chegar a un entendemento e conformar un goberno que está ao servicio dos veciños e das veciñas. O único que nos movía, o obxectivo principal era transformar Xinzo, conquerir para o noso concello os maiores cotas de servicios e de infraestructuras, e, polo tanto, eu penso que funcionou durante estes 4 anos, que non foi fácil. Non foi fácil porque, encima, polo medio, chegou a pandemia, que era algo co que nadie contaba e que supuxo duplicar e triplicar esforzos, non? Pois sí, a pandemia truncou moitos proxectos que tiñamos en mente e que queríamos poñer en marcha, hubo que aparcalos durante un tempo e dedicarnos ás persoas, que era o primordial. A atención á poboación, aos nenos, aos maiores, a poboación en xeral, e atender a esa xente que, bueno, en principio podía ou non, estaba positiva en COVID, e nos primeiros días aquilo era como cometer algún tipo de delito, non? Cando a COVID agora sabemos que pode aparecer en cualquier sitio. Sí que é verdade que tuvemos que destinar unha cantidad inxente de recursos e poñernos a traballar porque aos concellos a axuda non chegou de ningún sitio, sino que tuvemos que facelo con recursos propios. Se falamos agora de proxectos, durante moito tempo Xinzo viviu, non vou decir de costas o seu río, pero sí que non lle prestou a atención que precisaba, non? E o río agora está nas condicións nas que está. O río Limia é un dos grandes proxectos. Sí. O río Limia nos puxemos todo o empeño en que, bueno, Confederación Hidrográfica, porque é un río ademais internacional que, como todo o mundo sabe, pois é a arteria principal da Limia. Nos une con Portugal, como digo, pero aparte é un río que ten unha problemática seria, un río moi contaminado, e eu penso que a carga agrícola gandeira que ten é importante, pero tamén as administracións temos parte da responsabilidade. Entonces, falando co Confederación, se puxo en marcha, puxemos cabeza a un proxecto que consiste na eliminación dos vertidos da marxen esquerda do río, onde temos infraestructuras incluso municipais que están vertendo a ese canal dunha forma que non é a que ten que ser. Eso significa ter que traspasar o río por debaixo do leito para pasar o saneamento, as augas sucias, e leválas ata a depuradora de Xinzo, pero a continuación ven un paseo de uns 4 kilómetros por ambas marxes, dotado de senda peonil, de carril bici, de iluminación, de mobiliario, que vai a transformar ese río. E é un dos proxectos grandes que están sobre a mesa porque queremos vivir de cara ao río Limia. Os accesos serán outra das asignaturas pendientes. Como se van a encarar? É un proxecto tamén a medio plazo, pero a corto plazo. É un proxecto que se empezará as obras, eu penso que está en licitación no Ministerio. É un proxecto ambicioso do que sempre se falou, de transformar esa entrada a Xinzo, de transformar toda a arteria principal, pero sí que é verdade que, bueno, desta vez si conseguimos a financiación do Ministerio de Transportes e Mobilidade Urbana, que vai a transformar esa vía de comunicación e vai a dotala pois de beirarrúas novas, de plataforma nova, de nova iluminación, novos accesos de entrada e de saída, e de todo o que é a nacional ata convertila en travesía urbana e convertila, pois, bueno, nunha infraestructura acorde cos tempos que estamos. Un proxecto, xa digo, que se vai a materializar porque ten que estar rematado no ano 24.
Se nos fixamos nas enquisas de adxudicación de inversión en obra pública, o Concello de Xinzo aparece nos primeiros lugares, non? Aparece nos primeiros lugares froito de que, bueno, levamos a cabo este ano a inversión do cambio das luminarias a LED, un proxecto transformador tamén de aforro enerxético e de eficiencia enerxética, de menos contaminación, pero un proxecto que nunca se había pedido en Xinzo e que tuvemos que pedilo, pois eran os últimos fondos do IDAE para este tipo de infraestructuras e fomos capaces de conquerir 1.850.000 euros, dos cales unha pequena parte ten que aportar o Concello e o resto aporta pois o Ministerio. Cambiar 4.610 luminarias a LED en todos os povos e en todo o casco de Xinzo non foi doado, estamos a piques de rematar con ese proxecto e, polo tanto, pois, cerca de 2 millóns, máis as pequenas obras que se fan cada ano, eu penso que as cotas de inversión en Xinzo son elevadas. As contas de Xinzo, como están neste momento? Pois fomos capaces de reducir esa débeda do plan de axuste que temos co Ministerio de Facenda, un ministerio que nos controla absolutamente o presuposto. Supervisa cada euro que se inviste, non? Exacto. A recomendación, cando chegamos, era de a baixada do 5% no capítulo 1 e 2, que son os gastos de funcionamento da entidade, é dicir, gastos de persoal e gasto corrente. Agora mesmo este presuposto xa só ten a rebaixa do 2%, pero sí é certo que estamos sometidos a un férreo plan de axuste que nos impide, por exemplo, poder contratar persoal. Temos agora mesmo un plan de estabilización a donde van 66 persoas que están indefinidas no Concello de Xinzo e, polo tanto, eso merma a nosa capacidade de traballo na rúa e fai que teñamos que moitas veces pois recurrir a empresas externas para realizar traballos tan sinxelos como vías e obras ou incluso a limpieza viaria. Máis alá do Entroido, porque eso nos daría xa para outra entrevista aparte, o Concello destaca pola súa actividade cultural ao longo de todo o ano, pero chama a atención que, por exemplo, non hai un espazo, non hai un auditorio que sí está en axenda. Sí, é a asignatura pendente que temos. Penso que para o seguinte mandato seremos capaces de conquerir un espacio onde toda esa inquietude cultural, todos eses alumnos que temos tanto no conservatorio como na escola de gaitas como na propia agrupación musical podan demostrar as súas capacidades e onde podan vir outros grupos importantes, un espacio onde teñamos capacidade que non temos agora mesmo. Estamos en disposición de adquirir xa os terreos e a partir de aí poñernos en marcha co proxecto para dotar a Xinzo de unha infraestructura tan demandada como necesaria. Si falamos de cultura e falamos de historia, está aí Trandeiras. Sí, un mosteiro que estaba esquecido, que estaba a piques de derrubar, que estaba nesa lista de monumentos de España que están en grave perigo e, polo tanto, tamén conquerimos de Confederación Hidrográfica o compromiso e xa están as obras iniciadas por importe de 600, case 700.000 euros, para nunha primeira fase rehabilitar os conductos das augas que había no antigo mosteiro, pero tamén para consolidar os muros e para facer desa xoia, propiedade do Concello de Xinzo, un lugar visitable, un lugar para que a xente queira facer unha ruta por Xinzo para ensinarlle todo ese patrimonio cultural que temos, que tamén é importante. Eso é unha primeira fase, pero o proxecto é un proxecto ambicioso que pretende ter continuidade no tempo, non? Efectivamente, está tamén a segunda fase, que sería dotar a ese espacio de un lugar de interpretación, de visita interactiva, guiada, incluso unha pequena sala onde se podan facer algún tipo de conferencias, reunións, etc. Ese maravilloso claustro onde se poden levar a cabo eventos musicais e teatrais que esperemos que quede convertido nun espacio de lecer para todos os veciños e veciñas, pero tamén para a xente que nos queira visitar. Como encara o futuro Xinzo? Pois encarao con optimismo. Temos un proxecto que empezou durante este mandato, pero que ten que continuar no seguinte, porque 4 anos son pouco tempo para adquirir compromisos e, sobre todo, que esos compromisos sexan reais e teñan financiamento. Por lo tanto, pensamos que nos gustaría que se materializaran todos eles. Son proxectos a medio plazo algúns, que temos que conquerir financiación.
como por exemplo para un gran centro de maiores. Temos os maiores espallados por todo o territorio galego e eu penso que conseguir financiación para este e outros proxectos é fundamental para transformar Xinzo. Este proxecto empezou nesta legislatura, pero como digo, unha legislatura truncada, onde casi a metade da legislatura tuvemos que dedicarnos a outras cousas, a gobernar, pero tamén a priorizar as persoas. Alcaldesa, un placer. Moitísimas grazas por acompañarnos un día aquí na entrevista con nos. Moitísimas gracias e benvidos a Xinzo. A todos vostedes tamén, moitísimas grazas por acompañarnos un día máis.